Os conselleiros de Sanidade e de Planificación de Infraestructuras visitaron hoxe a parcela que ocupará o futuro novo centro de saúde de Vilagarcía de Arousa, ocasión que aproveitaron para anunciar unha agardada noticia, a licitación das obras deste novo equipamento. A este día histórico, toda vez que hoxe, como sabedes, é publicado no perfil do contratante o inicio da licitación para a construción deste novo centro de saúde para Vilagarcía. É un placer que este goberno autonómico está claramente a investir fortemente non só na renovación das infraestructuras sanitarias, senón tamén na creación de novas infraestructuras sanitarias. As empresas interesadas en facerse co proxecto poden presentar as súas ofertas ata o vindeiro 20 de agosto. A obra está orzamentada en máis de 19 millóns de euros e a intención é que poidan comezar a finais deste 2024. O prazo de execución é de 24 meses. O futuro deste centro é moi prometedor, falamos da modernidade, de innovación, algo que vai permitir facer unha asistencia sanitaria eficaz cos pacientes, eficiencia co sistema, sostenible e tamén afable tanto cos pacientes como os profesionais sanitarios. O novo centro de saúde contará cunha superficie de 8.300 metros cadrados e terá forma de dobre U, xerando dúas prazas abertas cara á cidade. O plan funcional establecido para o novo centro de saúde de Vilagarcía prevé chegar ás 18 consultas de medicina xeral, outras 17 consultas de enfermaría, 4 máis, 6 consultas de pediatría e 5 de enfermaría pediátrica. 16 anos despois de que Vilagarcía reivindicase a construción do centro de saúde na parcela da antigua Comandancia Militar de Vilagarcía, a pesares de moitos atrancos ao longo de tantos anos, finalmente hoxe é unha realidade e podemos dende logo, darnos as felicitacións a todos os vilagarcías e vilagarcías por loitar por a consecución deste centro de saúde tan necesario. Recordaba antes co conselleiro que o actual centro de saúde foi construído no ano 69. Vilagarcía, con preto de 38.000 habitantes, necesitaba un centro de saúde de referencia. As instalacións contarán tamén con 2 consultas de odontoloxía, 2 de fisioterapia, unha de nutricionista, outra de psicoloxía e 2 de matrona, entre outras. Ademais da sala de técnicas de toma de mostras, de lactancia, de educación para a saúde ou de rehabilitación con 6 cabinas. Tamén haberá un espazo para a área do punto de atención continuada.